En primeiro lugar, non tiña coñecemento desa alteración da orde do día, aínda que é certo que non altera sustancialmente porque tocaba na seguinte pregunta, pero non tiña coñecemento. Onte se enviou unha comunicación de alteración da orde do día que non era esta, porque non afectaba esta pregunta. Entón, bueno, hai que revisar o funcionamento da comisión. Hoxe vimos a preguntarlle unha vez máis pola situación do 061, dese transporte sanitario, toda vez que xa fai dous plenos preguntamos ao conselleiro de Sanidade ante a situación que estaba a sufrir o sector, que unha vez máis se viu abocado a unha folga precisamente polo incumprimento reiterado das condicións laborais. Como vostede sabe, estas condicións laborais motivaron que nós reclamáramos tamén nesta comisión a necesidade de retornar, e tamén no pleno, á proporción de un servizo enteiramente público, é dicir, un servizo directo de transporte sanitario como se está a estudiar noutras comunidades autónomas, porque temos que dicir que realmente a situación do transporte sanitario non é, dende logo, ou non parece viable tal e cual se están a desenrolar os concursos, e hoxe preguntamos precisamente polo de 2014, no que está a ser investigado nese xulgado precisamente polos casos, os presuntos casos de corrupción relacionados coa adxudicación da Ambuibérica e a outras empresas que tiñan coñecemento previo de información privilexiada, segundo manexa o sumario do caso, pero que, como vimos na adxudicación posterior, na seguinte, na de 2015, pois tampouco foi unha adxudicación correcta, porque xa o temos debatido nesta comisión, se fixo cun importe moi inferior ao necesario para manter as condicións laborais pertencentes ou relacionadas co convenio colectivo duns traballadores e traballadoras que sufren unha conxelación dende o ano 2010. Unha situación totalmente insostible na que unha e outra vez temos problemas coa concesión dun servizo que é básico, que é imprescindible, que é moi importante para a atención sanitaria da cidadanía. Un servizo que en moitas ocasións está en cuestión pola mala xestión que fai a Xunta de Galicia, e temos trasladado nesta comisión tamén a problemática relacionada coa ausencia de recursos suficientes, con esas ambulancias de apoio sin personal sanitario que se utilizan para atender casos de gravidade de maneira absolutamente ordinaria e de maneira normal, e temos unha contestación por parte da Fundación do 061 de como se dan esas contratacións. E hoxe, toda vez que estamos ás portas dunha situación de cronificación dunha folga, non sabemos si parece que nas últimas horas tal vez a Xunta de Galicia este disposta a modificar algunha condición dese novo concerto, seguramente en aras de proporcionar maior cuantía para as empresas que se van a presentar. Nos parecía axeitado tamén preguntar polo que aconteceu en 2014 entre outras cousas porque posteriormente a esas contratacións que están a ser investigadas polo xulgado, as asociacións de técnicos e técnicas do 061 se dirixiron, xa digo, posterior a estas, nos concursos actuais, en varias ocasións á Consellería de Sanidade e tamén a todos os grupos parlamentarios para denunciar que se están a realizar transportes e atencións con persoas que non teñen a debida categoría sanitaria, e tamén que algúns coches siguen tendo problemas relacionados cos pesos e cos equipamentos dos vehículos, algo que nos retrotrae precisamente a esa situación da investigación por corrupción que recentemente, a principios deste ano, en febreiro deste mesmo ano, foi unha vez máis noticia polo avance das propias investigacións. Hai que recordar que nese proceso dese millonario concurso, as empresas adxudicatarias que resultaron adxudicatarias encargaron 80 furgóns, o 75% da flota, con condicións que estaban nos pregos antes de que foran coñecidos os pregos de contratación. E o informe pericial da policía traslada nese sumario xudicial que se tiñan incrementado drásticamente os pesos das ambulancias e, polo tanto, posto en perigo a seguridade viaria e a seguridade, evidentemente, das persoas que ían dentro das propias ambulancias. Porque, segundo o propio informe pericial, se podía provocar que os vehículos se volveran impredecibles na maniobrabilidade e perigosos de conducir e que algún vehículo estivo incluso circulando ano e medio cun exceso de masa de 860 kilos, que de media na maior parte dos incrementos de masa eran de 300 kilos. Ante esta situación e que parece que a Xunta de Galicia volve celebrar ou quere volver celebrar un novo concurso porque fai oídos sordos ás peticións da necesidade de que o transporte sanitario se dé dende a sanidade pública, hoxe queríamos traer novamente esta cuestión aquí e preguntarles a vostedes da constancia que teñen. Evidentemente ahora parece que xa se pronunciaron sobre o contido dese informe pericial para saber si se correxiu esa situación, si nos vindeiros concursos se vai a ter en conta esa situación, saber por que non se solventou a pesar das advertencias levadas a cabo por parte dos traballadores do 061, xa digo, nese concurso, pero tamén no que está vixente, no que acaba de rematar de 2015, si vostedes nos poden asegurar que as ambulancias, as UBIs móviles, cumpren na actualidade co peso máximo permitido pola lei. Hai que recordar aquí que se fixeron unha serie de modificacións de peso que os traballadores denuncian que redundaron en reducir os materiais das propias ambulancias e, polo tanto, un empeoramento na calidade tamén do servicio. Si vostedes nos poden asegurar que as ambulancias actuais e tamén, obviamente, as que van a contratar van a estar en condicións de seguridade para eses traballadores e doentes e que van a facer, que medidas van a tomar. E aquí a pregunta que presentamos hoxe de xaneiro deste mesmo ano, pero eu creo que efectivamente ten vixencia sobre o concurso que vostedes pretenden sacar agora e que a día de hoxe non cumple coas expectativas laborais porque, como vostede sabe, non contempla o cumprimento ou a actualización do convenio colectivo e a mellora da situación que teñen uns traballadores que levan anos sufrindo a pauperización dos seus salarios e tamén da súa situación a nivel laboral. Queríamos voltar traer este tema aquí precisamente porque estamos en medio desa folga, porque é importante que se cumpla a lexislación vixente, cousa que non aconteceu dende o ano 2014 en relación aos pesos das ambulancias, porque nos preocupa que se poida volver a dar un presunto caso de corrupción na adxudicación das ambulancias e, polo tanto, hoxe estamos esperando a súa resposta tamén para valorar en función do que traslade en relación á situación que teñen os traballadores que están en folga. Gracias. Moitas grazas, señora Solla. Para responder ten a palabra o señor Fernández Campa.